O Concello de Poio continúa a traballar para que nada saia mal nas festas de San Xoán. Este mércores a edil de festas presentou, acompañada polo xefe da Policía Local, o plan de seguridade e do tráfico para ese día. Vanse establecer, se non lembro mal, 5 zonas de estacionamento habilitado para a veciñanza e para todos os que nos queiran acompañar, e despois un circuito de tráfico rodado no que o entorno da festa, que non van a cruzar o tráfico entre sí para, como vos decía, facilitar a entrada e a saída das persoas que queiran utilizar o aparcamento que está na contorna do campo da festa. As festas e os vehículos non soen ser unha boa combinación, por iso dende a Policía Local de Poio traballan para que o vindeiro 23 de xuño nada transcorra de maneira casual e adiantarse aos problemas que poidan xurdir. A edil Lidia Salgueiro fixo fincapé en que nestes días estás a revisar todo o entorno da festa para poder garantir a seguridade dos cidadáns. Vai ser unha información que os veciños e as veciñas e as persoas que queiran acompañarnos nas festas van a poder consultar na página web, tanto os espazos habilitados. El comentaba o tema do espazo de aparcamento na zona do tanatorio, evidentemente, e na zona do cementerio se será sempre cando non haxa necesidade de usar eses servicios por outras circunstancias. A edil de festas fixo fincapé en que nestes días estás a revisar todo o entorno da festa para poder garantir a seguridade dos cidadáns. Sen esquecernos da seguridade, tamén se aproveita a ocasión para presentar a primeira pedalada de Poio que se inclúe dentro do programa das festas de San Xoán. Esta proba celebrarase o vindeiro 25 de xuño e terá un carácter solidario, xa que todo aquel que queira participar deberá doar 1 quilo de alimentos que será destinado á emerxencia social de Poio. O punto de saída será ás 10:30 dende o Mosteiro de Poio.